De titularidade municipal dende o ano 2006, o Pazo de Quintáns, na parroquia Sanxenxina de Noalla, ofrece hoxe a súa mellor imaxe. Despois de moitos anos de esperas, trámites e obras, o complexo monumental está preparado para iniciar a súa nova etapa. Neste proceso de rehabilitación investíronse 2 millóns de euros, dos que o Goberno do Estado achegou 1,3 millóns. Esta mañá, cando o alcalde visitaron este ben de interese cultural, o delegado do Goberno en Galicia e a presidenta da Deputación de Pontevedra. 2 millóns de euros moi ben invertidos, porque restaurar un pazo, como agora podo comprobar o delegado e tamén a presidenta da Deputación, pois eu creo que son dos cartos que vale a pena gastar nos gastos públicos, manter todo este patrimonio tan bonito, verdad? Ora, o que hai que facer é, bueno, pois falta unha última fase, que aproximadamente me decía o director de obra, que lle quero agradecer a visita a Carlos Berride, que está por aí, que son uns 600.000 euros para rematar e para poñelo, digamos, xa en uso, non? As previsións do Goberno local é transformalo no Centro da Cultura Gastronómica das Rías Baixas. Para iso aínda resta equipar as instalacións e acondicionar os xardíns, traballos pros que o Concello aínda non pon data. Pola súa banda, o delegado do Goberno, na súa primeira visita a Sanxenxo, puxo a restauración do Pazo como exemplo de cooperación entre administracións que poñen dixo este patrimonio ao servizo da cidadanía. Vai a ser centro non só turístico, senón de referencia do Concello, porque é certo que os pazos son centro de atracción, xa non só para exposicións ou diferentes eventos que se podan realizar, sino tamén de traballo, de reunións para colectivos, asociacións, así o estamos utilizando nós, e ademais cos sardíns, que os sardíns que vai a ter e que ademais nesa segunda fase vai a ter este pazo, van a permitir tamén esa expansión para poder mesmo disfrutalo por parte da cidadanía. Aproveitando a visita ao Pazo de Quintáns, a Deputación presentou tamén o proxecto da senda peonil entre Noalla e a Lanzada de máis dun quilómetro de lonxitude. A actuación seguirá o modelo de mobilidade sostible do Goberno provincial. Esa senda que vai a permitir tamén esa aposta que temos dende a Deputación de Pontevedra, e que eu sempre o digo, e hoxe tamén os concellos sumáronse con pasión a ese modelo de mobilidade amable e segura, que ten unha palabra que o define, a sostibilidade, non? Na contorna do Pazo de Quintáns, o proxecto contempla a creación dun espazo de convivencia recuperando o lousado orixinal de granito. O proxecto, que sairá en breve a licitación, ten un orzamento que supera os 900.000 euros.